dos traballos no campo. Como se facían os traballos no campo? Imagino que ao longo do ano pois había diferentes cousas para facer en cada época, non? E como era iso? Como era? Pois, no inverno, o que máis se facía, bueno, aparte de levar a leña para a lareira para facer lume, era cando saía boa eso, ir á roza e buscar tochos ou xestas ou que fora para botar na cuadra as vacas. Uh-huh. E ir regar, para botarle agua aos campos, os que eran pratos, para cortar pa erva, para cortar erva despois. Eso era o viña no inverno. Logo viña despois, viña vinda a primavera, empezábase coa labor das fincas. Quise empezar a traballar, chamábase de cruar. Uh-huh. Ibase co arado, venda de crúa, logo, despois de facer a de crúa, ibas a agradar, ibas a entrar onde ibas a botar as patatas e todo eso, entravesalas, si, arabas así para a de crúa, arabas para o outro lado para cortar a terra. Como, uh-huh. Para que quedara máis. Para que quedara máis, no primordial de antes, no primeiro. Logo despois viña que empezabas a sacar o abono. Vais montando as patas, porque claro, que ibas coas vacas e co carro levabas moito tempo. Empezabas a sacar e botando o abono, e paredendo, e logo viña, en abril, eso que empezabas coas manteiras das patatas. Ibas sementando, hoxe sementabas un pouco, mañá sementabas outro, porque non é como agora vas, e vas con tractor e sementas un hectárea en pouco tempo. Entón levabas moito. Viña logo o sementar as patatas, había que depois achalas, antes sementábanse primeiramente. Feías o corado, feías un suco así máis gordo. Así máis gordo. E aquí sementábanse as patatas. Depois feíase outro delgado para tapar as patatas, corado de paus, que se chamaba. Uh-huh. Sementábanse así. Entón, despois, ese suco gordo íbase e abríase. Por un lado e por outro, quedaba un suco e a patata nacía no medio, viña no medio. Logo, ibas a engazalas antes de que naceran, a mau, con un xente, ibas a engazar, chamabas a engazar, para que a terra non botara así a erva por riba e eso. Uh-huh. Despois, achábalas. Despois, volvían a salar. No mes de julio, arábanse. Entón, despois xa quedaban así hasta recollelas. Recollelas, antes recollelas máis tarde que agora. E ainda había fincas, porque antes, agora igual, pero antes dices que, por exemplo, onde era a Terra Negra, había que sementar o centeo, porque de aí despois sementabas o centeo para collelo. Na última semana de agosto. E sementabas entre as patatas, sementabas o centeo e despois tapaban, íbamos tapando con un sacho, bueno, con un sacho, unha picareta, cada un con que fora, bastante, para que nacer, despois cando ibas a apañar as patatas esas, xa había, xa o centeo tiña ao mellor 5 ou 6 centímetros, ou máis, e despois cavabas as patatas, apañabalas así por o reo, e despois arabas e faías o suco do centeo, que daba o suco do centeo. Eso viña despois viña a sementeira do centeo. A sementeira do centeo faíase no mes de setembre, normalmente faíase toda. Faíase no mes de setembre, viña despois, agora, en febreiro, xa para o próximo ano, aricábase. Entre os sucos, ibas a aricar para cá. Para cá erva, agora botan herbicida, antes non era así. Para cá erva que salira ali non se apoderara do centeo. Uh-huh. E porque daba así hasta segalo. Pois ibas a segar no mes de julio, e que empezaba en julio, a mediados de julio, pois empezabas a segar. Por exemplo, en Berín, eso, pois empezaban xa casi mes antes. E segábase, atábase, porque antes estabas amado, e pois carrexábase para fazer a meda. Feías a meda, e despois, ou, por fazer a meda, eso,
Logo, despois, ibas a segar a erva. A erva, a galaña, entendes? Toda a mal. Segabas a erva, metías a erva no pañeiro, tiñas pro pañeiro, e despois viña a malla. Se mantabas eso, mallábase, entonces cuando se mallaba íbamos os veciños todos, uns aos outros, todos, bueno, era un traballo conxunto de conxunto. Carrabas, levabas a palla, a palla metíase por encima da erva, e así iba cargando a erva. Eso. O mallar, e despois había que limpiar, porque eso mallabas e mallabas na aire, xuntabas o centeiro todo, pues, andaban as mulleres, iban con as chinas, unhas poñadeiras, sacándole por arriba, as outras, despois con o rodo, xuntaban, e despois había que limpar con unha máquina de erguer, que lle chamábamos aí. Unha máquina? Máquina de erguer, unha máquina limpiadora. Se lle daba a má o chino, levábamos cribos, tron, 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 iba caindo o brau. Inda vimos unha máquina desas en Turei. Sí, dá, sí, sí, dá, sí, por aí. Sí. E ainda hai unha aí no santuario. Tamén, que é dar así a tal, e ten como unhas pas, unhas aspas, non? Un aire, para producir aire, sí, para que o aire vai vendo voar eso. Para limpar o canda. Sí, sí. E despois carraban os sacos ás costas. Sí, señor. As parcelas, bueno, os campos, imagino que dependendo do tamaño teñen distintos nomes, non? Por exemplo, bueno, aquí normalmente agora son parcelas, eran leiras, chamamos leiras. E antes, sí. Agora pois cada unha ten a súa numeración, antes non había numeración, non había nada diso. Sí, bueno, hai un cartastro, hai un tal, non? Eso. Pero, por exemplo... Agora, pois, un... Mais, finca tal, finca tal, finca número tanto, finca... Chamanlles fincas. Sí. Pero non é distinto unha finca dunha leira... Finca ou parcela. Non é distinto de nada. Quero dicir, unha non é máis grande que a outra, nin é simplemente o mesmo nome para... Non, eso non... Bueno, pois, a leira aquela, pois, é de dúas terras de semente, outra é de media terra, outra é de cinco ferrados, cago de... Por extensión, eso me dice por extensión. Sí, sí. Si antes era a cartillera por fanegas, despois por outro sitio, así, tranquilamente. Sí, e cando é un cachiño máis pequeno, así para ter unhas cebolas... É unha horta. Así é unha horta. Ajá, vale, moi ben. E despois, se non é para cultivo, imagino que xa é monte. É monte, unha poula. Poula, chamo. Poula, carballeira, ou se son de ten carballos, como antes para a liña, para cortar a liña, pois é unha carballeira, unha touza, chamabas touza. E o resto, pois é un monte, se non ten, pode ser un monte baixo, un monte alto. Unha poula, que é o... Unha poula. Moi ben, esa palabra sí que nunca escoitara. Pois sí. Pois é interesante iso da poula. Ali non se di, na miña terra non se di. E había algún... Ah, non. Os límites entre unha leira e outra, como se chamaba? Marcos. Había marcos, de pedra, imagino, non? E había algún cacho, algunha parcela, algunha leira que fose comunal, que fose dos veciños? Sí. E pa que se usaba? Pa pastoreo, esquilme, pa rozar, e peso. Esquilme que é? Esquilme era moi bo. Os toxos, as cousas eran rozalos, soltalos, e despois traelos. Pastrar. Eso aí, eso, e sigue, é que en Galicia existen todos os sitios. Aquí, por exemplo, hai, en todos os pueblos, todos hai montes comunales. Sí, o que pasa é que pregunto, porque non sempre se usa para o mismo. Hai sitios que só é para leña, hai sitios que, bueno, depende. Ah, bueno... Depende do cacho que seña, porque claro, se ten árboles, ben, se non é para pastoreo, se non é tal... O normal é para pastoreo, é para as plantacións de pinos que fixaron agora, agora xa hai, ano, nos montes comunales. Nos falaremos deso co señor Tomás, que creo que é o que sabe iso. Sí, ele é o presidente da OSA. Pero aquí tens o monte comunal, ten plantado pinos, e outro non. Aí nesa parte, que ten aí unhas vacas, ten aí unhas 100 vacas,
Ese é comunal, pero é monte baixo, pero fixera-se aí unha cooperativa, que agora, bueno, é que dou se con eso. En todos os pobos hai monte comunal, normalmente, que son, chamámoslle as veigas. As veigas. E aquí mesmo hai a veiga de Outeiro e a veiga de Nogueiras, e a... eran as veigas, que era o sitio, onde despois nos altos, era onde estaba o da leña. Cando ele veía a leña, o monte comunal, porque aquí... E que, Calvos, este pueblo era moi escaso de leña. Ajá. E, por exemplo, o pueblo para esa parte de aí que ten moita. Pero aquí era escaso. Aquí, ainda aquí ven a Portugal, e a raya, colleron de noite buscando leña. Sí, señor. Unha leira que queda sen traballar dun ano para outro, para que descanse, para despois... Barbeito. É Barbeito. E cales son? Este crece normalmente onde hai moita humedade, nas pedras, ao pé das árbores. Usábase antes, non sei se agora seguirá usando, para facer os nacementos no Nadal. Unha loureiro non é. No, isto é así unha cousa verde que crece onde hai humidade. Poñense as pedras así verdes de Murgo. Ajá, moi ben. E outros, hai outros que crecen na humidade tamén, que fan así como se foron paraujas. Sí, esos son setas, pero non sei que nombre ten. Pero o nombre común para elas, sexen da clase que sexen, son setas, non? E despois unha planta que ten un cheiro así moi forte, como se fora de anís. Aquí non se ve moi ben. Ten así como un tallo e unha cousa fininha. Como lle chaman a este? Pois eso... hai nas aquí, aquí eu tamén teño aí na... Sí, sí, eso. O las anís es eso. Pero o nombre... No se acorda o nombre. Pode ser... Hai quen lle chama fiuncho, ou fiollo, ou... Bueno, é igual. Hai outros... Vamos ver. Que crecen así tamén en calcara parte. Pero este hai o lecho que é fento, sí. Pero estas son fentes, non sei que chamamos fentes, isto é. É distinto un fento dunha fente, sí. Entón? Ah. O fento crece máis, bota máis alto, bota máis eso, e estas son así máis pequenas. Ah, vale, e crecen así xuntiñas. Eso, non chamamos fentes. Ah, agora... moi ben, sí, no, o que interesa é como se chama aquí. Entón, a fente é a pequena, que crece así máis alto, e o fento é máis larguinho. O lecho, que foi feito o carbón, un lecho, así é, pode ser. Que foi feito? O carbón, cando a terra, cando o globo terrestre estuvo, eso, que se enfriou, que todo eso, e pode ser, porque traballando na mina, encontrase cousas que dá gusto, encontrase, non o lagarto, pero o sitio onde quedou, a figura do lagarto, de concha, do lecho, do fento, encontrase moito. Ai, sí. Cando perfora... Que dá a marca del... Sí, que eso ven... Cando as cousas ven despois como se chama... Bueno, ven uns... Virar eso, coller eso... Sí, uns estudiosos para ver esas cousas. Cantas cousas se encontran nunha mina. Esta planta é moi común, crece en calquera parte. Eu non podo ver que... O pican. Ortigas. Oye, non me afecta cousa ninguna, e eso, ao tocarlle, aquí van dar rascando. Son fastidiadas. Como non moi ben os palos. E despois esta xa dixo o nome antes, é como un arbusto, usase. Sí, eso é unha especie de manzanilla, pero non sei. Esta non, esta é distinta, esta botón a flor amariliña, e antes mencionou na, chamoulles, son un arbusto, usase pa leña ou ás veces, incluso pa facer aquelas escobas. Ah, xestas. Sí, iso, xestas. E aquí é terra...